Boas tardes a todos e todas. Vamos a dar comenzo á sesión plenaria, esta sesión extraordinaria do 12 de decembro do 2017, sendo as 20 horas. Están todos os componentes da corporación. Incorpórase Pauliño del Río, que era o que estábamos aí esperando un pouco. Vamos a dar comenzo entonces co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior de data 21 de setembro do 2017. Algúnha intervención? Ninguna. Señor Pauliño, ninguna, ¿no? Da sesión da acta. A do 21 de setembro. Vale, pois queda aprobada entonces a acta por unanimidade. Bueno, claro, ten razón. Vale, ela non era concelleira aínda. Sometemos a votación. Votos a prol. Vale, queda aprobada por todos os votos a favor, sin contar a concelleira Fátima Rodríguez. Non ten cartel aínda. Fátima Rodríguez, vale. Bueno, pois pasamos ao punto número 2, que é o expediente 2370/2017, a ordenanza municipal reguladora da expedición de tarxetas de estacionamiento para persoas con mobilidade reducida. Lee a proposta da alcaldía a concelleira de Benestar, Rocío Cambra. Boas noites a todos e a todas. Gracias, alcalde. A proposta da alcaldía de asunto, ordenanza municipal do Concello de Gondomar reguladora da expedición das tarxetas de estacionamiento de vehículos automóviles para persoas con discapacidade que presenten mobilidade reducida. A Constitución española, no seu artigo 9.2, establece que os poderes públicos promoverán as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integran sexan reais e efectivas. Removerán os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitarán a participación de toda a cidadanía na vida política, económica, cultural e social. Por outra parte, no seu artigo 49, establécese que os poderes públicos realizarán unha política de previsión, tratamento, rehabilitación e integración dos diminuídos físicos, sensoriais e psíquicos, aos que lle prestarán a atención especializada que requiran e aos que ampararán especialmente para o gozo dos dereitos que o título 1 lles otorga a todos os cidadáns. Así mesmo, o artigo 4.2 do Estatuto de Autonomía de Galicia atribuye aos poderes públicos de Galicia a promoción das condicións necesarias para que a liberdade e a igualdade dos individuos e dos grupos nos que se integran sexan reais e efectivas, removendo os obstáculos e impidan ou dificulten a súa plenitude. A regulación das tarxetas de estacionamento ven marcada pola normativa estatal e autonómica, entre as que se encontran o Real Decreto Legislativo 1/2013 do 29 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei Xeral dos Dereitos das Persoas con Discapacidade e da súa inclusión social, o Real Decreto 1056/2014 do 12 de decembro, polo que se regulan as condicións básicas de emisión e uso do cartón de estacionamento para as persoas con discapacidade. E a nivel autonómico, o Decreto 35/2000 do 28 de xaneiro, polo que se aproba o Regulamento do Desenvolvemento e Execución da Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras da Comunidade Autónoma de Galicia, a Lei 10/2014 do 3 de decembro de Accesibilidade. A finalidade da presente ordenanza é establecer unha regulación municipal acorde coa normativa actual e, fundamentalmente, trazar os requisitos e procedimento para a expedición da tarxeta de estacionamento dos vehículos automóviles para as persoas con discapacidade que presenten mobilidade reducida.
A presente ordenanza ten por obxecto a regulación a nivel municipal da expedición de tarxeta de estacionamento para persoas con discapacidade que presenten mobilidade reducida, coa finalidade de favorecer o uso dos transportes privados por persoas con problemas de mobilidade e para que o seu titular poida gozar das facilidades de estacionamento. Atendendo ás razóns humanitarias, excepcionalmente concederase unha tarxeta de estacionamento de carácter provisional de vehículos automóviles ás persoas que presenten mobilidade reducida, aínda que esta non fose dictaminada oficialmente por causa dunha enfermidade ou patoloxía e que razoablemente non permita tramitar en tempo e solicitude ordinaria da tarxeta de estacionamento. Aos titulares desta tarxeta de estacionamento provisional seránlles de aplicación os dereitos, obrigacións e condicións de uso regulados nesta norma durante o tempo que dure a súa concesión. Visto que a competencia ben determinada de conformidade co previsto no artigo 25.2 na Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e no artigo 60 e 61 en relación cos artigos 4, 8 e 21.2 da Lei 13/2008 de 3 de decembro dos Servizos Sociais da Comunidade Autónoma de Galicia. En aplicación de disposto neste artigo 25.2 da Lei 7585 e concordantes ca Lei 597, pola presente propoño ao Pleno deste Concello a adopción do seguinte acordo: aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal Reguladora da expedición das tarxetas de estacionamento dos vehículos automóviles para persoas con discapacidade que presenten mobilidade reducida e anexos 1, 2 e 3 e documentación requerida. Someter este expediente ao público mediante anuncio inserto no Boletín Oficial da Provincia e no Taboleiro de Editos de Concello, polo prazo de 30 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considérase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se teñen presentado reclamacións. Procederase a publicación do texto íntegro do mesmo no BOP e no Taboleiro de Editos do Concello. Bueno, a ordenanza non a vou a ler porque creo que sería un botocho leela aquí. Me imagino que cada un pois pudo ter acceso a ela e pode facer as reclamacións que crea oportunas. Isto é unha aprobación e temos un tempo para poder reclamar. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Cambra. Algúnha intervención? Señora Durán, ten vostede a palabra. Moi boas tardes a todas e a todos. Vamos a ver, nos traen aquí un texto dunha ordenanza que así a primeiras pois nos congratulamos de que se deran conta de que efectivamente si se podía ordenar e si se podían regular as expedicións das tarxetas provisionais despois do sucedido neste plenario no mes de setembro. Por esa parte nos alegramos, porque creemos que é necesario e é moi útil. E ata aí chega a nosa ledicia. Quero facerlles, trasladolles o noso malestar por ese consenso que vostedes públicamente, e señor alcalde, vostede saleose na prensa onde se manifesta que asegura que esta ordenanza foi consensuada coa oposición. Non sei cos restantes grupos da oposición, con este grupo non se falou en ningún momento, e certamente nos molestou bastante, e persoalmente teño que dicilo, por canto o día seguinte do pleno do mes de setembro, onde se debatiu a moción que presentou o Grupo Municipal CABE, quen lles fala enviou un modelo de ordenanza que puxen en coñecemento da concelleira de Benestar. Parece que se traballou sobre ela. Recordo estar presente nunha xunta de voceiros que estiven ali simplemente, gentileza do alcalde que me permitiu estar, e comentaba que se estaba traballando nesa, pero que gustaba máis a do outro concello. Bueno, ao final nos traen unha ordenanza que
parte de texto é exactamente igual que o que do Concello de Salceda de Caselas, que foi o que se lle remitiu por correo sobre ese tema, sobre ese texto traballaron e fixeron unha serie de modificacións. A verdade é que votamos en falta que partindo dun texto que a nós nos valía, pois que as modificacións non se nos puseran en coñecemento, non se trataran con nós e se nos trouxerase directamente un texto con uns cambios, unhas modificacións, pois que precisamente a este grupo pois non nos convence. Creemos, evidentemente, estamos nunha aprobación inicial e hai todo un trámite para as alegacións e para mellorar, pero se xa facilitamos un texto, probablemente sería moito máis sinxelo, e creo recordar que así yo manifestei a concelleira, falalo previamente con todos os grupos e tratar de traerse un texto consensuado, máis que nada porque así asilízanse os trámites, pois porque seguramente se estivese consensuado por todos, pois igual xa non sería necesario a presentación de alegacións, que ao final pois o que pode suceder é o mesmo que está pasando co regulamento de participación cidadana, aprobación inicial, reunións cos grupos, hai alegacións, negociacións e reunións co concelleiro, parece que hai un acordo, pero ao final non ven aquí. Entonces esperemos que esta ordenanza non teña ese mesmo destino. Centrándome no que é o texto en sí da ordenanza, e comparando un pouco co que era o modelo que nos propusemos, que por suposto se podían facer cambios, pero bueno, sempre que sea para mellorar, pero entendemos que para vostedes seguro que son melloras, pois para nós non son precisamente melloras. Vou a facer unha maneira un pouco escueta para non centrarme moito, aunque bueno, logo me centrarei bastante en algúns artigos, pero así de entrada, unha diferencia que hai que nos consideramos importante é que se deixa a porta aberta, aínda que certo é que no texto se dice para o caso de que exista unha ordenanza fiscal que así o estableza, que se fale de que teñan que pagar unha taxa. O digo porque aquí se trouxeron as ordenanzas fiscais e precisamente se aprobaron neste plenario pois propostas feitas por outros grupos para precisamente as exencións de persoas con algún tipo de discapacidade. Entonces, pois bueno, nos sorprende así un pouquiño o tema da taxa en sí. Vamos a centrar no artigo 6, onde falan da concesión da tarxeta de estacionamento provisional. O apartado 2 o que fixeron foi reducir un pouco o texto da outra ordenanza e, en certo modo, non é tanto que me preocupe que se reduza o contido o texto dun documento de outro concello, senón que considero que non se complementa tal e como establece a normativa o Real Decreto do ano 2016. E me estou referindo ao tema dese certificado médico oficial polo personal médico facultativo dos servicios públicos de saúde que debe de ser validado polos servicios de inspección médica. Eso así o establece o propio Real Decreto. Creemos que así, de primeiras, suprimir precisamente ese requisito que non deixa de ser, por decirlo de alguma maneira, como unha apelación do primeiro informe e que a propia inspección o dice textualmente o Real Decreto. E despois, no apartado 5, a concesión dice que de tarxeta de estacionamento provisional pois tendrá unha duración máxima dun ano, vale? E logo dicen que se pode prorrogar por un período igual. Parece que das a entender como que o límite temporal son 2 anos. Xa sabemos por casos que a veces a revisión, ou entendo que igual fan pensando en un ano, máis outro, pois xa estará a calificación do EVO, pero é posible que non cheguen 2 anos, pode ser 2 anos e algo. Creo que aquí igual era interesante deixar que as prórrogas serán hasta que chegue, porque ao mellor se quedan colgados aí as persoas por cuestión duns meses. No tema das solicitudes, eso, remarquei o tema do justificante do pagamento da taxa. Creo que no modelo do outro concello nin o recollen e creo que aquí un pouco o espírito das taxas fiscales vai precisamente na exención a estes colectivos. Non sería pois moi procedente que para outro tipo de cuestións estén exentos en isto precisamente pois que poidan existir esa taxa. O procedimento simplificaron, con respecto a outros modelos. Bueno, isto está porque aquí vai a ser a Policía Local, non Servicios Sociais, quen resolva o asunto das tarxetas, e aí o deixo. O artigo 12 para min é a cancelación, e creo que colleron unha parte do texto da ordenanza
que tiñan de borrador e despois quixeron adaptar aquí. E eu, analizando o artigo 12 xunto co artigo 14, que fala das obrigas dos titulares, que mencionan aí un pouco posible sanción, e logo o artigo 16 de sancións, pois eu creo que non é coherente a regulación. A que me refiero? Primeiro falan en algúns sitios de cancelación temporal e outra é cancelación en definitiva. Noutros falan de retirada temporal, non cancelación temporal, pero sobre todo establecen aquí un tempo de que esa retirada temporal tendrá unha duración de 2 anos e falan de que a primeira vez que se constate que no procedimento, non, que se instruya pois que haxa un uso indebido da tarxeta, e logo falan de uso fraudulento. A veces hai que definir os conceptos. A que me refiro? Pois que se cando vamos ao artigo que regula o tema das sancións, as infraccións consideradas como leves serán sancionadas con unha multa de 100 euros, o sea, cartos. Logo falarei do tema da sanción económica. Pero cando falan no artigo 14 das obrigas que teñen os titulares, dicen o incumprimento destas obrigas poderá dar lugar a cancelación da tarxeta de estacionamiento ou a retirada temporal. E parte desas obrigas que se citan no artigo 14 son logo calificadas como infraccións leves que solamente van a dar lugar a unha sanción pecuniaria, nada de retiradas. Entonces creo que estes 3 artigos hai que darlles unha volta. Tratar, a min non é a primeira lectura, senón que a leín varias veces para tratar de chegar, porque isto sempre é complicado. Por que eu entendo? Pois porque o modelo de outro concello que nos lle aportamos é moito máis simple. Dice, ante un primer uso indebido se produce unha retirada temporal por 1 ano. E se se produce unha segunda vez, é a definitiva. Un pouco, o mellor, o que se trata de trasladar é de que hai que usar as tarxetas con rigor. Pois porque se non é grave hasta a terceira falta leve, e a partir da grave é cando, e ollo con esa redacción do que son as sancións, porque dice, as infraccións consideradas como graves e 3 leves, a terceira leve sería grave, poderá ser sancionada con multas de ata 200 euros e/ou. E/ou. A min estes criterios que queda como moi aberto, non? Dicendo nuns expedientes pode ser cunha grave, se esa sempre a sanción pecuniaria, e noutros podes ir coa retirada da tarxeta e solamente falan por un período de 6 meses. A min é que esa me lía, que o que consideran grave é cando se produce unha cancelación definitiva, porque non vayamos a perder de vista que todo isto exixe un control importante por parte dos asentes e que isto ao final non se xa, pois bueno, tantos expedientes e controlalo e como calificamos todo isto, non? Entonces, uso indebido, uso fraudulento, parece que uso fraudulento a todo o mundo se nos ve usar a tarxeta en nome de outra persoa, non? Bueno, definamos eso ben, porque os usos indebidos, e que na ordenanza de Salceda non solamente se dice que a pérdida temporal sería por un uso indebido, senón por non cumplir as circunstancias do uso das tarxetas. Fala de outro concepto distinto que aquí se anulou, e a veces aí se produce, cando colles dunha parte dun texto de outra, a idea é distinta, porque digamos que o outro modelo non se complica tanto, non hai ese procedimento sancionador con calificación de infracción leve, graves ou moi graves, e impón unha serie de sancións despois, non? É diferente. Con respecto, bueno, aproveito xa falando desto, nós non consideramos que o afán desta ordenanza sexa un afán recaudatorio, que creo que é o que se persigue. Eu creo que máis ben o que persiguen vostedes con este modelo, o sea, eu creo que máis ben hai que trasladar esa mensaxe de un uso responsable, e non vamos a recaudar aquí por isto. Bien, por lo decía antes, todo isto van a estar vixiantes os asentes. E agora entramos nos dereitos da persoa titular. Artigo 13. Din que os titulares desta tarxeta terán os seguintes dereitos. O apartado A fálase dunha reserva de praza de aparcadoiro previa oportuna solicitada de justificación da necesidade, bueno, pois que a praza tendrá que estar sinalizada co símbolo internacional de accesibilidade.
Enténdese que esta reserva de plaza é para os 365 días do ano, as 24 horas do día. Iso significa que alguén, aparte dicen, en un lugar próximo ao seu domicilio ou ao seu posto de traballo. Iso significa que alguén, por exemplo, que vive no casco urbán, que non ten praza de garaxe propia e ten praza de aparcadoiro para persoas con mobilidade reducida, solicita en base a que criterios se van a conceder en cando non. Bueno, aquí falan de acordo ca normativa autonómica e estatal, aí o deixan como todo moi xenérico, pero a cuestión aquí está, esta persoa reserva esta plaza. Cantas persoas con tarxeta están concedidas ou estarán, bueno, das que estén para renovar, cantas temos e cantas prazas temos de minusválidos en Gondomar? Porque se esas persoas que non teñen a solicitan e teñen a 50 metros da súa vivenda, a van a solicitar, se lle van a denegar, se lle van a aprobar. E despois outra cousa, esta ordenanza está para, se aplicará a persoas que estén censadas, bueno, con residentes en Gondomar. Entendo que unha persoa que poda necesitala porque teña mobilidade reducida, que traballa en Gondomar pero non sexa residente en Gondomar, non tería dereito a solicitar esa reserva de praza. Así é o que eu entendo. E despois o apartado B, estacionamento nos lugares habilitados para as persoas con discapacidade por tempo máximo de 8 horas. A ordenanza que nos lle propusemos non pon límite. E que aquí entramos en un tema que eu creo que é bastante peliagudo. Pois que calquer persoa que non teña necesidade desa tarxeta, que non teña mobilidade reducida, ten o coche, pois o vehículo aparcado un día, 2 días, 3 días, 4 días, e non pasa nada. Limitarlles as horas dentro dunha plaza que está habilitada. E agora vou eu, porque creo que todos en mente podemos ter xa certos casos que o mellor coñecemos, que vivimos, e que igual decimos, ui, este coche está aí aparcado unha semana, pero que esa persoa que pode estar aparcando agora durante todo un día, o seu día e a súa noite, amparándose no apartado A, pide para ele reserva, que lle reserven esa praza para el todo o ano e as 24 horas do día. Entonces o mellor o que pensan, a finalidade, creo eu, deste límite de 8 horas, por aí xa ten, digamos, que pois hai unha laguna legal e por aí escapa. Bueno, laguna legal non, realmente está reflexada e recollida a posibilidade de que a solicite para sempre. E despois entramos no tempo de o período máximo de 8 horas. Aquí nesta ordenanza non se di como si debería de establecerse, si vai a existir o típico disco, como cando son as zonas azuis, porque onde está ese reloxo, como se controla, e aquí é onde entro eu os asentes da policía local, que estén controlando. Necesitamos a persoal para que estuvese controlando, partindo de que nós non entendemos, non consideramos razonable a limitación nos lugares habilitados para persoas con discapacidade ese máximo de 8 horas, porque se unha persona aparca o coche ás 9 da noite, o sea, como se controla? Son 8 horas seguidas, son 8 horas en todo o día, e que ao mellor ao final non resulta tan funcional como nun principio parece. Sobre todo, insisto, se o que pretendemos é que unha persona non aparca ali o coche ou teña ali 2 días coas súas noites seguidos, iso xa que a reserva de plaza se justifica que tenga a necesidade de que non ten unha praza de garaxe o pode solicitar. Despois, é un tema importante porque ao mellor habrá que diferenciar e ao mellor sería interesante estudiar certas prazas que estén habilitadas para persoas con mobilidade reducida e que estén preto de certos locais. Por exemplo, estou pensando nun centro de saúde. Porque se unha persoa ca súa tarxeta legítimamente está ali, chega ás 9 da mañán o médico e pode estar 8 horas seguidas, pois igual esas prazas perden bastante razón de ser. É que é complicado, é moi complicado. Estacionamento nas zonas de aparcadoiro de tempo limitado. Isto creo que están pensando como se houvese unha zona azul que de momento en Gondomar non a temos.
pero igualar o límite nunha praza normal a unha praza para o suposto de que tivésemos zonas de tempo limitado, non é igual. Na ordenanza de Salceda, pois aí se pon 3 horas. Por qué? Pois porque se normalmente co disco, a zona azul, pois se pode estar 1 hora, pois a estas persoas pois se lles concede máis tempo, pero non igualalo exactamente igual que outra plaza. No apartado D falan de parada ou estacionamento en zonas reservadas para carga e descarga. Ao igual que lle dixen co aspecto co tema do apartado B, que xa nos podemos imaginar os supostos, eu xa me podo imaginar na carga e descarga que hai no casco urbano frente a unha entidade bancaria que ocupa un gran trayecto, xa me podo imaginar aí como facemos, porque ao final o que vai a suceder é que nin cumprimos, nin damos saída a carga e descarga, nin tampouco atendemos a estas persoas. Si consideran, pásaselles pola mente de que igual aí é necesario ter esas plazas, pois xeneren unhas plazas aí de aparcamento para persoas con mobilidade reducida. Porque esta mañán, precisamente, diante desa entidade bancaria no casco urbán, que estaba ocupado por vehículos de particulares que non eran de mercancías, non estaban transportando nada, non estaban en carga e descarga, e a carga e descarga estaba ocupando o carril. E o problema é que se aquí temos, bueno, poden vostedes estacionar ata 30 minutos, vostedes podense imaginar o que supón que este ocupado con personas que esta ordenanza lles ampara estar aí 30 minutos, o que se pode ocasionar nesa carga e descarga. Parar sí, polo tempo que necesiten imprescindible, pois para subir ou para baixar dun vehículo. Pero parar é unha cousa e estacionar é outra. Así o vemos nós. Bueno, nun principio, despois están os accesos ás vías de zonas de residentes. Tampouco teño ahora moito en mente que teñamos, pero que non teñamos hoxe non significa que non teñamos en un futuro a corto plazo, e para as zonas de residentes. Bueno, eso pode quedar un pouco aí en previsión do que poida suceder, non? Pero me gustaría iso, insístolle, si marcan algún tipo de limitación, e ao mellor deberían de pensar pois preto do centro de salud ou incluso preto do concello, pensando para as persoas que poidan vir a facer xestións a administración, que se regule. Se van a dar discos, se non se van a dar, como se vai a controlar eso, como os policías chegan ali e saben que esa persoa entrou ás 9 e non ás 11, que son as 11:15. Entonces, todo isto hai que regularlo, e aquí non o contemplan. No artigo 14 xa o indiquei antes, aí falan do que sería as obrigas que teñen os usuarios, e que o incumplimento destas obrigas dicen que pode dar lugar a cancelación da tarxeta ou a súa retirada temporal, o que xa lle dixen antes. Comparando cos outros artigos, para min hai auténticas contradiccións, porque sí, o teñen moi claro que a utilización fraudulenta, definan a utilización fraudulenta, dará lugar á súa cancelación, para poder que nos quede claro o que é un uso indebido e un uso fraudulento. Con respecto ao tema das infraccións, non vou a entrar, non nos poden servir o que se consideran leves ou tal, ainda que creo nos vamos a partir de que é mellor un réxime disciplinario moito máis sinxelo, que sexa máis doado, e que tamén que os propios beneficiarios, os usuarios desta tarxeta, que o teñan claro. E o tema das sancións con multa, con pecuniaria, pois para nós ten un afán recaudatorio que non consideramos que vaya co espírito dunha ordenanza destas características. Decía ao principio, creo que deberíamos de chegar aquí con un consenso e non chegamos. Non sei se pensando no tempo que poida supor, se lles resulta que gañamos máis tempo deixando isto sobre a mesa e negociando previamente para traer un texto consensuado, ou aprobalo inicialmente, de ser o caso de que saia aprobación, presentando alegacións, pois canto descoñezo
a opinión dos restantes grupos da oposición ao respecto desta ordenanza, pero si son dispares, pois ao mellor, ao final, o destino desta ordenanza vai a ser similar, como dixen antes, ao Reglamento de Participación Cidadá. Aí yo dixo, vostede valore. Gracias. Moitas grazas. Máis intervención, señor Gómez, ten a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Non sei se me escoita. Creo que sí, non? Sí. Bueno, pois nada, tenemos aquí unha ordenanza, un dos únicos puntos, bueno, en este caso o único punto que se trae en orde do día, aparte das mocións, é unha ordenanza super necesaria, máis que necesaria en este Concello, bueno, dado do que se trata, non? Para habilitar as plazas para xente con mobilidade reducida. Nós somos conscientes da necesidade desta ordenanza, de solucionalo e aprobala o antes posible. Que pasa? Que, bueno, pois, primeiro dicirlle ao alcalde que de consenso nada, si que algo se falou na comisión e todo, e hai algún punto que hasta nin vostede estaba de acordo, non? Cando falábamos do de máximo 8 horas de límite, non? Que dicía vostede que tampouco lle gustaba, non lle gustaba a vostede, nin nos gusta a nós, e o que non nos gusta tampouco nos gusta que se aprobe unha ordenanza aquí para este pobo, non? Entón, hai un montón de lagunas e un montón de cousas, non? Eu creo que a concelleira se o redactou, non vamos a empezar agora aquí con todo isto, non? Pero bueno, pois, por exemplo, o tema da prórroga, non? Pois un ano, outro ano máis, isto terá que ser hasta que teñan, vamos a ver, unha persona dase a licencia, dáselle a tarxeta por un ano, non? Non lle chegou a definitiva, dámoslle outro ano, non lle chegou, retiramos ya. Non, isto terá que ser hasta que a teña. Home, é de supoñer que en 2 anos que sí que a teña, pero en caso de non tela, non pode ser. Eu creo que ten moitos temas. O tema das sancións tamén é un tema que hai que estudiar, hai que mirar a fondo. Hombre, eu penso que aquí nadie vai facer un uso fraudulento dunha tarxeta de estar dando do que se trata. Eso eu penso que por conciencia, eu penso que poñer en dúbida quen vai a utilizar unha tarxeta para aparcadores minusválidos sin ter unha minusvalía. Eu penso que, hombre, temos que ser un pouco, en este caso, controlalo, non? Pero bueno, eu penso que é un pouco forte, non? Entón, vamos a ver, eu tamén estaba falando ao concelleiro, falaba antes cos compañeros, a miña idea era, eu penso que o mellor, nós, isto é a súa aprobación inicial, nós non queremos poñer paus na roda aquí, queremos que esta ordenanza sala o antes posible e non vamos a votar en contra, por suposto, pero claro, ante isto tampouco lle vamos a votar a prova, nós queremos que a leven pa diante e podemos absternos e presentar alegacións. Que pasa? Que as alegacións isto nos vai levar a unha demora grande, a un montón de tempo. Eu penso que o mellor sería eso, o que vostede dixo, consensualo. Non está consensuado, habería que consensualo e traelo, ou mellor deixalo sobre a mesa e facer un consenso. Eu penso que adiantamos moito máis. Nós, se os outros grupos non presentan, se hai un consenso e todo eso, nós tampouco presentaríamos alegacións. Nós o que queremos é que salga isto adiante. Pero bueno, eso, escoito a opinión do resto dos grupos e mire, nós non vamos a ser o problema, pero bueno, en un principio, pois sendo unha aprobación inicial, nos vamos a ester ou vamos a estudiar a fondo, vamos a mirar estas cousas e ao mellor, pois, hasta pois, teremos que chegar ao punto de presentar alegacións. Que pasa? Que eso retrasaría todo, non? Por lo cal, eu penso que o mellor, eso, falalo, consensualo, traelo aquí con consenso total e pa diante, é a forma máis rápida, non? E, bueno, en un principio, pois, pouco máis lle teño que dicir isto, que quede claro que o noso grupo sí que quer que isto salga adiante onde é posible, pero as cousas teñen que facelas como toca, como ten que ser, unha ordenanza ben feita, donde estiamos convencidos, porque eu creo que, alcalde, que nin vostedes están convencidos, en algún punto o dixo cando foi a comisión. E, bueno, pois, nada, a ver a opinión do resto dos grupos e seguimos falando do tema. Moitas gracias, nada máis. Gracias, señor Gómez. Palabras, señor Pauliño de Río, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, en principio xa se dixeron moitas cousas aquí. A nós, para empezar, non o sei, ás veces eu levo bastante tempo nesta corporación, non sei por que non conozo un goberno onde os distintos grupos quixeran facilitarlle o traballo ao goberno e o goberno se empeñase un tras outro pleno e non facelo. Resulta
a este grupo incomprensible. Mire, nos presentamos unha moción no mes de setembro para solucionar o tema das tarxetas provisionais, que vostede se negou a dar cando existe unha resolución da alcaldía do ano 2012 que está en vigor. E non sabemos por que sigue sin dar esas tarxetas provisionais. Porque creo recordar que o artigo 39 e non variou tanto da Lei 30/92 como a da Lei 39/2015, que fala da validez dos actos administrativos, e ese artigo 39 di que os actos que están sometidos ao dereito administrativo, como é unha resolución da alcaldía, se presumen válidos e producen efectos dende que se dicten, a expensas de que teña que cumprir algún que outro requisito, como pode ser a súa publicación ou notificación. Se vostede considera que ese resolución da alcaldía polo cual moitos veciños e veciñas de Gondomar tiñan de momento ese dereito que vostede lle retirou é nulo de pleno dereito, como parece ser que di o informe de Secretaría Xeral do Concello, evidentemente terá que vostede a instar o procedimento para anular un acto administrativo, que non o pode anular polo artículo 33, evidentemente, sino que anular conforme un procedimento administrativo. E, mentras tanto, ese acto administrativo é válido e produce efectos. De feito, na propia ordenanza, cando se aprobe, derroga esa resolución da alcaldía do 2012. Polo tanto, mentras non se derrogue, sigue en vigor. E se sigue en vigor, non entendemos por que non se dan as tarxetas provisionais de estacionamento. Como primeira consideración, se está causando un prexuízo nos entendemos gratuito a unha serie de solicitantes, seña 1 ou 50, que non se lle está dando nin facilitando a vida xa de por sí complicada que teñen. Ben, instámoslle dende este grupo a que use os resortes que vostede ten ao seu alcance para garantir e facilitar a vida dos veciños e veciñas do Concello de Gondomar, e de non ser así, derrogar directamente ou iniciar o procedimento para anular, que os hai, esa resolución. Mentras tanto, no nos entender, está é válida, produce efectos e, polo tanto, se pode actuar neste momento, porque evidentemente vimos coa segunda parte da cuestión, e a segunda parte da cuestión é que vostede fai unha ordenanza que, unha vez máis, non trae consensuado aquí, vostede mesmo o recoñeceu, e hai que decirlo que está ben, que recoñeza eso, pero despois, bueno, si un fora de unha determinada maneira, diría que non hai propósito de enmenda. Entón, volvemos ao de sempre, e evidentemente esta ordenanza, acaba de decir yo aquí os que me precederon, ten pois bastantes cousas que mellorar, e eu creo que cando se aprobe sairá bastante mellorable, como creo que o noso é un dos traballos que temos como representantes dos veciños e veciñas de Gondomar, facerlles a vida o máis acaída posible. Evidentemente, hai pois moitas cousas que revisar. No artigo 2, en canto ás definicións, pois a nos parecenos que está limitado. O artigo 6, en canto a tarxeta provisoria, hai tamén que botarlle algún que outro vistazo. O artigo
13 en canto aos dereitos, pois evidentemente hai cousas que ver. Vostede mesmo dixo cando presentou isto na comisión informativa, e como acaban de decir aquí os distintos voceiros, hai que darlle unha volta a este tema. No réxime sancionador e de infraccións, evidentemente parécenos excesivo, contradictorio e cheo de conceptos xurídicos indeterminados que todos sabemos a onde nos leva isto. Non hai unha referenza como había en canto á normativa que vostedes usaron de referenza aos espazos de estacionamento, que estaba bastante ben explicado. Cal eran os espacios de estacionamento foi suprimida nesta resolución. Evidentemente, no tema da taxa nos temos claro que unha das causas de bonificación ou exención das taxas que sempre pusemos, unha cando estivemos no goberno e outra cada vez que se trae algo aquí, creemos que non hai por que poñela. Hai que darlle unha revisión ao artigo 7 en canto ás solicitudes, é dicir que hai que, o traballo previo que había que facer para chegar aquí cun consenso non se fixo, e agora hai que facelo a posteriori. Nós estamos dispostos a colaborar coa acción de goberno en este tipo de temas. Gustaríanos que non se falara de que existe un consenso cando vostede mesmo di que, o seu sería que fora con consenso, pero ahora vai así. Parécenos unha posición, pero a nos gustaríanos que se trouxeran as cousas, sobre todo cando hai disposición por parte da maioría dos grupos para traer algo máis consensuado, que se faga. Non se vai a facer agora. Hai un trámite de exposición ao público e de alegacións, onde o que non fixemos no seu momento, pois teremos que facelo para facer unha ordenanza, pois nos pensamos que mellor coa aportación de todos os grupos. Mentras tanto, lle exhortamos a que colle unha resolución que, a non ser que nos sepamos está en proceso de nulidade, pois está en vigor, produce efectos, que aproveite para darlle a tarxeta provisional, sobre todo aqueles casos, aqueles veciños e veciñas que simplemente instaron a renovala e xa a tiña. Sin máis, gracias. Moitas grazas. Comenzando por vostede, señor Pauliño, e falando da resolución. Eu da resolución esa xa non quero nin mencionala. É unha resolución que, obviamente, eu di o secretario, é unha resolución inxusta, que non se axusta a dereito, e que se verá totalmente derogada por aprobación da ordenanza. Que eso de que vostede dice que mentes esa resolución surde efectos é moi relativo. Si é considerada nula non surde ningún efecto. Pero bueno, eu non lle vou a entrar en eses temas tan xurídicos para non aburrir a nadie. A resolución está aí, queda claro desde un principio que se dixo sobre esa resolución do 2012. Creo que ademais os documentos que obran do expediente así o veñen a decir, que non se pode dar tarxetas provisionales a tenor desa resolución, e que non se pode dar as tarxetas provisionales a tenor de un informe dos asuntos sociais, senón a través dun informe facultativo, que é o que hai que establecer. E ademais non o digo eu, o dice a propia lei. Entonces nós o que facemos é copiar literalmente o que dice a lei, que está por encima da ordenanza, como ben sabe, non? A ordenanza, que pode ser mellorable, por suposto que pode ser mellorable, e ademais é cuestión de criterios e de gustos, ademais. Eu entendo, por así a grandes rasgos, decir que a taxa é unha barbaridade, pois a mí non me parece tanto, porque a taxa, a exerción da misma, debería ir supeditada á renta, non á discapacidade. É dicir, pode haber unha persoa que ten unha discapacidade, pero sin embargo é rica. Entonces pode pagar
unha tasa por facer a tarxeta. Sin embargo, hai outra que é discapacitada, pero ademais ten unha renta baixa ou non ten recursos. Entonces esa quedaría exento. E iso se regulará por ordenanza, pero non por o feito de ter unha discapacidade vai a estar exento de todo. Porque a mellor é o que falamos, igual ten unha renta alta, é unha persona rica, e de principio pois non ten por que ter unha excepción da expedición de unha tarxeta, non? É unha das cousas que eu entendo que creemos ademais que non é descabellado. Distinto é despois regulalo da ordenanza fiscal desa maneira, non? Miren, isto o goberno ten unha obligación, que é levar a cabo unha acción de goberno, e é presentar os traballos a este plenario. Nós, en tiempo récord, fixemos unha ordenanza que creemos que é unha boa ordenanza, pode ser mellorada, unha ordenanza que fan os técnicos municipales desde os términos ademais xurídicos, unha ordenanza que creemos que se adapta ben ao que é o noso concello. Agora vamos a publicala, si procede a súa aprobación, e durante un mes pois vamos a presenten ustedes alegacións que crean convenientes, e non vai haber ningún problema para sentarse, consensuar esas alegacións e facer a ordenanza mellor. Eu hasta aí, pero bueno, eu creo que o importante era traela aquí, por unha ordenanza encima da mesa. Eu cando lle decía a vostedes que isto da ordenanza, eu porque aquí diga que había cousas da ordenanza que eu tampouco a mellor as miraba moi ben, non me preocupa decirlo públicamente. E os digo, moitas veces a mellor eses xestos de sinceridade un acaba os pagando, non? Eu decía que podía ser 8 horas como podía ser 20, pero bueno, tamén de algunha temos que partir. Entonces, bueno, se copia, se falan os técnicos, máis ou menos é o que dicen, e bueno, eu despois a policía fará o seu traballo. Eu, como comprenderán, non teño ningún inconveniente en subir esas horas. Saben ustedes que non é a primeira vez que a este plenario xa viu unha moción por parte do BNG xustamente para que se regulara os estacionamientos de minusválidos por tiempo. Xa viu a este plenario, e sin embargo vostede era grupo político en ese momento, señora Fátima tamén, Araúxo, é un debate que está aberto. Sabemos o que pasa co regular estas zonas por hora. Moitas veces evitamos que alguén abuse deses estacionamientos, e ao mesmo tempo perjudicamos a outros que temos que facerlle mover o coche, non? Entonces, bueno, o que consideren máis ou menos oportuno o podemos falar, que non teño ningún inconveniente. O que quero é que de alguna maneira quede fixado un horario que sexa bo, igual que o procedimento sancionador, que os conceptos xurídicos que poida haber. E bueno, eu o que lles pido é que aporten as alegacións que consideren, nos sentamos, as valoramos entre todos e lle damos para adiante. Pero bueno, eu de principio había lle dito en aquela comisión, ¿no? Tamén, si miran algo e tal, mándenme un correo, fáganos saber, se enmenda do propio pleno sin problema, pero nós non quixemos, ademais o dixen así, non queríamos demorar isto, non queríamos empezar a xuntarnos os voceiros, a falar e tal. Dixen, aprobámosla inicialmente, non levamos unha proposta como goberno, a que consideramos a mellor, e ademais sacada dunha ordenanza que estaba ben, que ademais era a ordenanza que propuña o Partido Popular. Traballou sobre ela o secretario municipal, traballou sobre ela o xefe da policía, traballou os servicios xurídicos, deronlle forma, consideran que está ben, que está, bueno, que é unha ordenanza boa. Posiblemente teña cuestións que habrá que correxir, pero o que lles pido é que aprobemos inicialmente, que fagamos aportacións canto antes. Non ten por que esperarse un mes. Bueno, si hai que esperar un mes, perdón. Non ten nada que ver, pode haber alegacións de terceiras persoas e de outras asociacións e tal. E bueno, nos sentamos, pero é unha maneira tamén de aprobar inicialmente, darlle a posibilidade non só aos grupos políticos, sino tamén a outros para que aporten ideas. Entonces, a mellor se presentan asociacións,
afectados, e, bueno, xuntarémonos e sacarémola adiante. Desde logo, eu creo que vostedes saben que eu non teño ningún interés en aprobar unha ordenanza determinada. Eu quero mellor ordenanza, como quererían vostedes se están aquí. Entonces, fagamos eso, se lles parece. Algunha intervención máis? Ninguna. Sometemos a votación entonces a... Perdón. Señor Pauliño, ten a palabra. Ben, nós xa vamos a tomar unha decisión neste momento, e é que non llevamos a facer caso. É dicir, cada vez que fala di unha cousa e a contraria, entón o mellor non facerlle caso. Bueno, se vostede chega unha xunta de voceiros, perdone, é a nosa opinión, se vostede chega unha xunta de voceiros ou chega un pleno e di unha cousa ou a outra, xa non vamos a poñer exemplos porque a casuística sería bastante grande, e despois non o fai, permítanos, cando menos, os que non estamos no seu goberno, que digamos si a súa palabra vale de algo ou non. Porque eu entendo cando o alcalde de Gondomar ou calquer outro co que se fala e te digo unha cousa, o normal é que se execute, correcto, e se leve a cabo. E se non se leva a cabo, pois evidentemente pois pida disculpas e diga, pois non se pudo facer, etcétera, etcétera. Pero si vostede chega e di que quere unha ordenanza con consenso e despois di que, bueno, que sí, que quería traela pero que non a pudo traer e que para este pleno non pode ser, pero vai ser para outro, e que hoxe mismo a mirei e había este erro e este outro e non sei que, e patatín e patatán, e logo ven aquí e di que a opción de goberno é facer cousas. Claro que é facer cousas, non é facer cousas, é facerlas ben e sacarlas adiante. Agora ben, bueno, nós evidentemente non lle vamos a volver a repetir no tema da resolución, faga vostede o que estime oportuno e conveniente, como sempre. Nós evidentemente votaremos a prol desta ordenanza e faremos as alegacións oportunas e pertinentes. Esperemos, señor alcalde, que no prazo de admisión no sentido de incorporalas ao texto das emendas, fale vostede con todos os grupos. Por unha vez. Moitas gracias, señor Pauliño. Sabe o que creo? O que creo que vostede non lle vale nada. Iso é o que creo, pero xa non é de agora. Non lle vale nada. Entonces, me dá exactamente igual. E ademais hasta creo que é mal educado, fíjese. E ademais hasta creo que usted solo responde cando lle contestan con certa contundencia. Pero bueno, voulle deixar que fale porque este é o minuto que ten vostede de gloria, que é o que lle gusta tanto. Ese é o que lle gusta a vostede, sempre estar aí. Entón, sabe o que lle vou a decir? Despois deixo falar por alusións, que eu tamén... Sabe o que lle vou a decir? Que faga o que lle dé a gana. Faga o que lle dé a gana. Vote a favor, en contra, o que queira. Faga a demagoxia que queira. Porque sempre fai o que lle sale de dentro e importalle tres narices o que lle digan as cousas. Vostede sempre fai o que lle dá a gana, por lo tanto siga o facendo. É unha pérdida de tempo. É unha pérdida de tempo falar con vostede. Nada, simplemente para darlle as grazas, señor alcalde, para retratarse unha vez máis. Sometemos a votación esta ordenanza. Votos a prol da ordenanza. Votos en contra. Abstención. Queda aprobada a ordenanza. Pasamos ao punto número 3, dentro da actividade de control, da acción de conta das resolucións de setembro de 2017,
Punto número 4, dación de conta, resolucións de outubro 2017. Punto número 5, información a remitir ao Pleno da Corporación de decembro por parte do Departamento de Intervención. Punto número 6, dación de conta, execución trimestral pleno terceiro trimestre. Punto número 7, pasamos ás mocións. Moción de CABE sobre a retirada do anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Ten a palabra o señor Pauliño de Río. A moción é retirada do anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Estamos aí, non? Ben, en realidade había que decir xa no anteproxecto, sino proxecto de modificación da Lei Galega de Saúde de 2008, porque nesta ponte da Constitución o Goberno galego pois deixounos o proxecto de lei no Parlamento. A exposición de motivos día seguinte. A Lei de Saúde de Galicia do ano 2008 estableceu as normas polas que se ten que reser o sistema sanitario público de Galiza. Esta lei contempla unha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade, tal e como manda o Estatuto da Autonomía de Galiza e a Constitución do Estado español. Agora, a Xunta pretende cambiar esta lei mediante un proxecto que, primeiro, reduce a participación social na xestión e control do sistema, cambia a composición dos órganos de participación e as súas funcións dos mesmos. Esta modificación faría imposible o control previo e a aprobación do Plan Galego de Saúde, os contratos de servizos, os concertos co sector privado, subvencións, memorias anuais, orzamentos, prestacións sanitarias e carteiras de servizos. Tamén modifica a composición e funcións do Consello de Saúde de Área e crea un novo Consello Asesor de Pacientes, deixando pendiente a regulación da súa composición e funcionamento, responsabilidade que traslada ás xerencias de área. A Consellería de Sanidade elixirá, ademais, quen poderá participar no mesmo, que deberán facer as entidades participantes. O proxecto suprime o artigo 25, apartado 5D, que establecía que o Consello de Saúde deberá coñecer os contratos de servizos sanitarios, concertos e subvencións na área sanitaria. Segundo, reduce as áreas sanitarias e mantén as estruturas de xestión integrada. Reduce as actuais áreas sanitarias de 11 a 7, coa intención de equiparar as mesmas as estruturas organizativas de xestión integrada, creadas para suprimir as xerencias de atención primaria, que foron absorbidas polos hospitais. Deste xeito, a atención primaria quedou sometida á hospitalaria, perdendo orzamento e autonomía, polo que o sistema sanitario volve ao modelo curativo, reparación do dano, en detrimento da promoción e prevención moito máis racional e eficiente para a saúde da poboación. Terceiro, desmantela e recorta o recurso dos hospitais comarcais que acercan a atención hospitalaria ás poboacións rurais alonxadas dos grandes hospitais. Preténdese eliminar as áreas sanitarias de Monforte, a Mariña, Barco de Valdeorras e o Sarnés, polo que os hospitais das mesmas pasarán a depender dos hospitais das estruturas de xestión integrada de Santiago de Compostela, A Coruña, Ferrol, Lugo, Pontevedra, Ourense e Vigo. As áreas dos hospitais comarcais se transforman
en distintos sanitarios que son estruturas territoriais de menor rango, capacidade de xestión, orzamento e recursos. Cuarto, mantén e consolida a selección dos traballadores sanitarios por libre designación en lugar de por coñecemento, mérito e capacidade demostrada en probas, exames e concursos. Esta decisión perpetúa a arbitrariedade o enchufismo na contratación do persoal sanitario en detrimento da calidade da atención, da equidade e da xustiza. Quinto, consolida básicamente a privatización de formación, investigación e innovación do sistema sanitario público galego. Mantén e amplía a Axencia Galega da Xestión de Coñecemento en Saúde, parasitada por laboratorios e empresas tecnolóxicas e fondos de investimento internacional. Desta maneira, o Sergas financiará e porá os seus centros profesionais, equipamento e pacientes ao servizo de experimentación de laboratorios, multinacionais e fondos de investimento que farán grandes negocios co resultado da mesma. O Sergas pagará a investigación e as multinacionais comercializarán os resultados e os beneficios, evidentemente. Preténdese por o sistema sanitario público de saúde ao servicio do desenvolvemento empresarial en lugar de garantir a saúde da poboación. Debemos ser conscientes de que están en xogo a sanidade pública que ata agora protexeu o ben máis importante que temos como é o da saúde. O sistema sanitario público é algo que conseguimos entre todas e todos coa democracia. Se deixamos que o privatizan, as xeracións futuras non o perdoarán. Evidentemente, desmantelamento da atención primaria. Bueno, pues eso é o que está pasando estes días. Por exemplo, en Pontevedra, e o están dicindo os médicos de determinados servicios e hospitais que están dicindo que neste momento hai unha saturación dos hospitais de urxencias. Por qué? Porque non están absolutamente desmanteladas os servicios de atención primaria. Entón a xente vai aos hospitais porque van a estar millor e máis atendidos cando debían de estar en atención primaria. Isto está pasando agora estes días e os médicos están dicindo o que está pasando. Podemos seguir pechando os ollos ou mirar o que está pasando, e o que está pasando neste momento no Álvaro Cunqueiro para que a xente teña camas hospitalarias, etcétera, etcétera, etcétera. Ben, creo que na ponte da Constitución, esta Constitución que a tantos lles gusta louvar como esquecer cando se trata de defender dereitos e liberdades, hai un artigo que é o 43 que recoñece o dereito á protección da saúde e que son os poderes públicos os que teñen que tutelar esa saúde mediante medidas preventivas. Ben, non parece que a Xunta de Galiza vaya en este sentido, verdad? Este proxecto permitirá a Xunta eliminar a atención especializada en numerosos servicios que agora prestan os hospitais pequenos e trasladarán os pacientes aos grandes centros que xa se atopan de por sí masificados ou, curiosamente, meixoeiros infrautilizado polos recortes, verdad? Sempre temos o que está pasando e é habitual, que é a derivación destes pacientes a centros privados concertados. Curiosamente, este proceso vai influir naquelas áreas que están máis despoboadas e embellecidas e, polo tanto, máis necesitadas das atencións sanitarias. En hospitais como do Salnés, en Vila García de Arousa, xa se eliminaron especialidades cardioloxía e neuroloxía e derívanse os pacientes a centros privados como o Quirón de Pontevedra.
Mentras tanto, levan un ano pechado unha planta inteira dese hospital. En Burela, por exemplo, o norte de Lugo, xa non operan de cataratas, hai que irse a un hospital desos que vostedes agora e chamarán de referencia. En moitos centros ni siquiera se cubren as baixas por xubilacións, os traslados, ni siquiera as libranzas e vacacións. O miramos nunha próxima moción que vamos a falar aquí polo tema de pediatría. Ben, eso todo está pasando. Quizáis habería que decir, verdade, o que va a pasar por o servicio de industria farmacéutica os recursos públicos. Porque evidentemente esta nova lei lles faculta para financiar a investigación de novas patentes con fondos públicos e en centros públicos para logo rexistralas a nome da empresa. É dicir, a Xunta compra con cartos públicos unha innovación por experimentar que as empresas se comprometen a levar a cabo. Se a operación non sai, os custes será para todas e todos nós, e se sai, evidentemente, a patente quédase en mans da industria. Consolida, polo tanto, o negocio da industria privada con fondos sanitarios públicos. Ben, este é o que hai. Despois están as ausencias do Cunqueiro, que se colapsan, casi un día inteiro para coller habitacións, o servicio de pediatría que ten unha media de 105 casos pasan a 214 ou 222, en outros casos desaparecen como é neste centro de saúde, ou, como dixemos antes, se colapsan os servicios de urxencias por falla dunha asistencia de atención primaria. Polo tanto, polas razóns exteriormente expostas e facéndonos partícipes da iniciativa da Plataforma SO Sanidade Pública, solicitamos, tras o debate, a aprobación, se procede, da seguinte proposta de acordo. Primeiro, pedir á Xunta de Galiza a retirada do proxecto de modificación da Lei Galega de Saúde, que xa non é un anteproxecto. Segundo, solicitar á Xunta de Galiza a apertura dun proceso de debate e negociación participativa para manter e reforzar os hospitais comarcais para garantir a asistencia da saúde a toda a poboación en condicións de igualdade, recuperar as xerencias de atención primaria que recupera a súa autonomía e capacidade resolutiva para promover e previr a saúde da poboación, desenvolver e potenciar a formación, investigación e innovación con recursos públicos, potenciar a participación social sin exclusións en todas as estruturas do sistema sanitario e garantir a equidade do sistema do acceso ao sistema dos mellores profesionais e traballadores en base aos criterios de igualdade, mérito e capacidade. Moitas grazas. Entendo entonces que rexeita a moción e que quita anteproxecto para sustituir esa palabra por proxecto ou non? Sí, o proxecto, pero non rexeitamos a moción. Non se corrixe? Sí, sí, por favor, se corrixe, vale. se corrixe. Deixamos o proxecto? Sí. Vale. Ben, palabras, intervencións? Ninguna. Votos a prol da moción? Abstencións? En contra? Queda aprobada. Seguinte moción, moción de servicio de pediatría ao Centro de Saúde de Gondomar, de Pauliño de Río, que é o concelleiro que a presenta. Temos a palabra. Ben, a seguinte moción vai
da un pouco non consecuencia, pero sí evidentemente dunha situación que non é a primeira vez que se dá neste ano no Concello de Gondomar, como é a ausencia dos titulares do Servicio de Pediatría e a súa derivación a outros centros de pediatría da comarca. Ben, os centros de saúde de Gondomar, Pansón e Nigrán estarán sin servicio de pediatría dende o inicio do mes de decembro durante case 2 semanas, dende o día 1 ata o 13 de decembro. No caso de Gondomar foi os días 5, 6 e 7 esa semana, é dicir, a última vez que estuvo foi un venres hasta este luns. Despois estuvo durante toda unha semana desviando os nenos e nenas e as súas familias ao Centro de Saúde da Xunqueira. Unha situación que se repite e non é a primeira vez que se repite en Gondomar. Dende Gondomar Concello Aberto levamos tempo reiterando a necesidade de cubrir de forma coherente e racional as necesidades sanitarias do noso Concello. Actualmente está en fase de execución un novo centro de saúde de Gondomar que presenta, tal como está proxectado, unha serie de carencias, algunhas graves. Por exemplo, no noso Concello ten unha das ratios máis alta tanto en médicos de familia como en pediatría. Na actualidade, o centro non recolle a toda a poboación con tarxeta sanitaria residente no Concello de Gondomar e unha parte significativa de fianza está a ser atendida no Centro de Saúde do Valmiñor, entre outros. Na actualidade, a poboación de Gondomar, segundo o INI de 2016, ten unha poboación de 14.192, cunha poboación infantil menor de 15 anos de 2.064 persoas e 12.128 adultos. O padrón municipal amplía estas cifras. Despois de bastantes anos de retrasos, recortes, paralizacións do proxecto construtivo, o 13 de febreiro de 2017 se publica unha resolución da Axencia Galega de Infraestructuras pola que se licita o novo Centro de Saúde de Gondomar. Esta nova licitación ten un aumento de 600.000 euros con respecto ao proxectado no 2014, pero, sin embargo, as prestacións dos servicios serán as mesmas: 6 consultas de medicina xeral, outras tantas de enfermería, un área de pediatría con unha consulta médica e outra de enfermería, así como unha consulta de matrona. É, na nosa opinión, un centro mal dimensionado e insuficiente que nace cun déficit evidente. Está previsto, según os datos da Consellería, por unha poboación de 10.280 persoas, cando nos datos de abril do padrón municipal aí en Gondomar 16.085, é dicir, un 56% máis de usuarios que os que se teñen previstos para o centro. É evidente que é un centro que nace cunha IVA importante. Ben, no novo centro de saúde a maiores non só nos aumenta o cadro de personal, sino que, como é nun caso dos médicos, se reduce. Os estándares de consenso para este tipo de centros de atención primaria son un médico de familia por cada 1.250 usuarios, un pediatra por cada 800 nenos ou nenas, unha enfermeira por 1.200 usuarios, etc. A Gondomar lle corresponderían, segundo estos estándares, o seguinte cadro de personal: 11 médicos de familia, vamos a ter 6, 3 pediatras, temos un e vamos a seguir tendo un, 13 de enfermería, 2 auxiliares de enfermería, etc. Ben, en Gondomar hai na actualidade, e se quere seguir mantendo, como acabamos de decir, un pediatra. A nosa poboación infantil de 0 a 15 anos é de 2.212 nenos e nenas. No Concello de Nigrán, para ver esta disparate que aquí queren facer,
hai 3 pediatras con unha poboación infantil de 2.267 nenos. 2.267. Aquí, con 2.212, hai un. Ben, dende Gondomar Concello Aberto reiteramos a nosa exigencia dun novo centro de saúde máis acaído ás necesidades reais co proxectado actualmente. É evidente que vai ser insuficiente, non cubrirá as carencias sanitarias actuais da poboación, polo que reivindicamos un mínimo de 8 consultas de medicina xeral, 2 consultas de pediatría e unha sala de rehabilitación, con 11 médicos de familia, 3 pediatras, 13 enfermeiras, 2 auxiliares de enfermería, un cedalor, 5 personal de servicios, unha matrona, un traballador social e 2 fisioterapeutas. Ben, en situacións como este, cando os nosos nenos e nenas e as nosas familias, as que están aquí adscritas a este centro de pediatría, porque en outros casos ni siquiera están aquí, están noutros centros, evidentemente. E cando se ven realmente as necesidades que hai que cubrir, de feito racional e adecuado. E un defeito racional e adecuado evidente a médico, a ratio médico-paciente, máximo cando estamos falando de nenos e nenas, verdade? Ben, solicitamos, nos parece que como mínimo debería de haber 2 pediatras fixas. Ben, agora os nosos fillos e fillos tuveron que ir a Nigán e tamén os de Nigán e Bayona tuveron que ir a outro servicio de pediatría. É evidente que esta situación se vai a volver a repetir no futuro e, dende logo, deberíamos porlle remedio. Por lo tanto, solicitamos, tras o seu debate, a aprobación polo Pleno do seguinte acordo. En primeiro lugar, o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar manifesta o seu rexeitamento a decisión dos Sergas e da Consellería de Sanidade de deixar o Centro de Saúde de Gondomar sin o servicio de pediatría unha vez máis dende o 1 ao 13 de decembro. Segundo, dirixirse á Consellería de Sanidade de Sergas expresando a nosa protesta por este feito e defender os intereses da ciudadanía fronte ás políticas de recorte e privatización da sanidade pública. E, en terceiro lugar, instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade que se reformule o actual proxecto do novo centro de saúde máis pequeno e con menos dotación e que non vai dar cobertura ás necesidades sanitarias actuais e futuras da poboación, xa que só se planifica un centro para 10.280 usuarios. Reclamamos 2 consultas pediátricas no novo centro de saúde. Grazas. Grazas. Algunha intervención? Ben, nos para anunciar que lle votaríamos a prol desta moción sempre que se corrixa o apartado, o parágrafo 3º. Non estamos de acordo que se reformule o actual proxecto do novo centro de saúde, senón que se remate canto antes o centro de saúde. Non empezar a rexeitar o proxecto para que pasen 6 anos e ainda non teñamos centro de saúde. Si retira vostede eso, nos, por a nosa parte, non temos ningún problema. Nos parece correcto pedir máis pediatría, máis consultas, xa sin entrar en algúns datos que vostede dá que non compartimos, como o do censo do padrón municipal, que di que son 16.085, e os datos que me constan a min desde do INE son 15.158. Entonces non sei de onde saca estos datos, pero bueno, son cousas irrelevantes, igual co 56% que ten aí, pero bueno, non estamos de acordo en que a Xunta de Galiza se poña ahora a facer novos proxectos do novo centro de saúde para que se nos pase a oportunidade de que se faga o investimento que está previsto e que están facendo en Gondomar. Non vaya a ser que ao final, entre reforma e contrarreforma, teñamos que quedar co centro de saúde que temos 20 anos máis. Entonces, se retira eso, nos parece ben, se non, nos vamos a abster. Grazas.
Vamos a ver, os datos que nos pusemos nesta moción solicitámolo ao Concello por escrito e foron o que nos deu os servicios municipais. Si son incorrectos, non o sabemos. A maiores, lle decimos aquí, están solicitados, creo que en abril deste ano. Tivemos que solicitar estos datos por registro, por lo tanto constará a nosa petición, e estes foron os datos que nos deu os servicios do Concello. Por lo tanto, son os que nos puxemos nesa moción como punto de partida. En canto a moción carece de sentido retirar o punto número 3, porque evidentemente non só o que pretendemos dende esta moción é non só dedicarnos a protestar e mostrar a nosa indignación por o mero feito, sino resolver o problema, porque, para empezar, o centro de saúde de momento está paralizado. E, dende logo, a culpa non será de Cabe. O digo por si acá. Pero, evidentemente, si un quere ter máis pediatras, ten que reformular, evidentemente, o centro de saúde para dotalo de 2 consultas de pediatría con 3 facultativos ou facultativas. Si non, no centro novo ou no centro vello, na nosa opinión, se van a volver a reproducir feitos como este, ou feitos como que moitos nenos e nenas de Gondomar están atendidos fora do centro de saúde de Gondomar. Por lo tanto, nos consideramos que hai que protestar por unha decisión que nos consideramos que é incorrecta. Podemos rexeitar estas medidas do Sergas, pero ao mesmo tempo creemos que hai que porlle remedio, e para porlle remedio é dotar o novo centro de saúde de máis personal de pediatría, que é o que se pon no punto número 3, por lo tanto nos vámoslo manter. Moi ben, moitas grazas. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, nós tamén estamos de acordo, o noso grupo está totalmente de acordo ca moción de que se necesita máis médico, máis pediatras, todo. E tamén estamos de acordo, incluso estamos de acordo co apartado 3, estaríamos de acordo de que se reformule o actual proxecto. Que pasa? Que hai que ser realistas. Isto nos levaría, isto está paralizado en este momento, se agora a Xunta ten que volver a reformar o proxecto, empezar outra vez, isto nos pode levar a non sei canto tempo. E necesitamos de urxencia o novo centro de saúde, non? Entón, sí que nos encantaría que fora máis grande, que non o hubieran reformado e que non se hubera reducido. Estaríamos de acordo en eso. Que pasa? Que poñendo nunha balanza e valorando, isto nos pode levar hasta, ao mellor incluso, hasta perder a subvención, de que ao mellor botemos toda a vida sin eso. Polo cal, estamos de acordo e lle votaríamos a prol. Si ese punto, como dixo o Grupo Socialista, o quita, ben, se non o quita, nos estaremos, me imagino que vai a pasar igual, pero nos miramos obligados a estarnos neste punto, máis que nada por coherencia, por responsabilidade, porque temos a plena seguridade que esta hora, pois, é normal, veña a Xunta, outro proxecto, non sei que, non sei cuánto, mareando, isto vai levar anos, sabe Dios o que pode pasar. Por lo cal, pois, por responsabilidade de todo eso, pois, claro, nos vemos en este caso obligados a estarnos. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Algúnha intervención máis? Ninguna? Señor Pauliño, ten a palabra. Vamos a ver, non creo que tardara moito tempo reformular un novo centro de saúde para incorporar as consultas de pediatría necesarias. Mire, usted fala e preocúpase do tema da perda de subvencións. E non sabe vostede o de acordo que estamos nos neso. Sabe cal é o problema? Que a subvención da Comunidade Económica Europea xa se perdeu. Xa se perdeu. Non é que se vaya a perder, é que xa se perdeu. E se perdeu por dilacións da Xunta. Non destes que lle fala, correcto? Había unha subvención que se pudo coller
que estaba a disposición da Xunta de Galicia, o que pasa que, evidentemente, retrasamos, poñemos nos orzamentos un ano tras outro de que, bueno, vamos a proxectar o centro, vamos a facer, non o dan feito, correcto, e se perderon as subvencións. Lle digo mesmo que lle dixemos ao Partido Socialista, non nos parece que visto vaya a haber tanto retraso, e dende logo parécenos que se hai que facer algo novo, hai que facelo con vistas ao futuro, e facer un centro de saúde para 10.000 persoas ou 10.000 usuarios, cando a poboación actual é de 16.000, é un disparate. Por lo tanto, vémonos na obriga de rexeitar a súa emenda. Moi ben, pois sometemos a votación entonces esta moción. Votos en contra da moción, abstencións, votos a prol. Pasa a seguinte moción, pasamos a seguinte moción. Punto da orden do día número 9, moción da defensa dunha política agroforestal ao servicio da xente. Ten a palabra o concelleiro voceiro Pauliño del Río para defendela. Ten vostede a palabra. Perdón. Figuran dos mociones en el expediente. Perdón, non entendín que lle figuran dos mociones en el expediente. O que pasa que a moción do punto número 9 fora unha moción que quedara encima da mesa, Sí. que se retirara, quedara encima da mesa. Non está, dice que non está do expediente. Que está esa e outra. Eu só lo teño aquí. No, pero solo hay una sola. No. Xa sei o que me dice. Podo aclarar yo. Sí. Isto foi unha emenda que presentaba o concelleiro Antón Araúxo, pero que ao final entregoua, pero quedou todo, xuntáronas, por así decir, pero realmente isto está como documental, pero tendrá que aportala en todo caso se procede ou defendela si... Tendrá que expor a moción Claro, primeiro. por eso, sí. Unha vez que defenda a moción, si o concelleiro pide a palabra, pois defenderá a súa postura, rexeitamento, emenda. Por eso consta do expediente, porque quedou encima da mesa tamén isto. Grazas. Perdón, gracias. Ben, nos vista as alegacións que fai Manifesto Miñor, a nós hai algunhas delas que nos parecen que se poden incorporar á moción. Podría vostedes pasar yo aí a Xosé Antón. Mierda, non a copié inteira. Sí, me faltan dúas. Ben, entón, en canto quero recordar a primeira das súas mocións, que era
unha nova composición do Consello Forestal Galego, o sea que hai sectores relacionados co monte e co medio rural que non están representados, centrais sindicais, sindicatos agrarios e outros que teñen unha escasa representación, entidades ecoloxistas, agrupacións de gandeiro, sociedades de caza. Quero recordar que na nosa moción puña simplemente unha nova composición do Consello Forestal. A nós queríamos transaccionar. Perdone, señor Pauliño, a ver, que non me... Isto al final non nos aclaramos moito. Eu, por lo menos, vostede presentara unha moción do pleno pasado, Sí, que se leeu, sí, o concelleiro Antón Araúxo presentaba unha emenda, correcto. que esa emenda non se someteu a votación cando foi entonces me refiero que eu non sei se esa emenda se dá por presentada, é o que lle pregunto ao secretario, a que presentou Antón, aportoua, pero realmente non se levou ao proceso como para incluíla e votala si se emendaba ou non se emendaba. Entonces, non sei, a mellor ten que presentar vostede a moción original, Antón presentará a emenda si procede e votarémola, e despois en todo caso tendrán que refundilas si queren ou porse de acordo. Sí, bien. Ben, eu entendo que ese proceso está feito porque está presentada a moción, está presentada a emenda, e nós agora o que pretendemos é transaccionar, é dicir, que se vote unha única proposta de resolución. Non hai que votar a emenda, sino porque nós vamos a aceptar parte desas emendas e outras transaccionalos, é dicir, que a nosa proposta de acordo xunto, se o acepta Manifesto Miñor, as propostas de emenda que se faga un texto único que é o que se vai a aprobar. Sí, pero a emenda que presentou Antón Araúxo non chegou a votarse nin a incluírse. Consta no pleno, me refiero. Está na Quedou sobre a documentación do mesa pleno. esa moción, a Bueno, súa, pues entón vostede diga que o que... quedou sobre a mesa a súa moción. Deixámola, digamos, sin efecto, quedou aí. Entonces, Está na documentación Claro. do pleno. entonces agora en este pleno retomamos a súa moción Correcto. e Antón presenta. vai ser máis fácil o asunto. A ver, Vamos a ver. Nos parece correcta a moción que presentan, o sea que pode ler perfectamente que se corresponde con todo o que solicitamos na nosa emenda. A moción corrixida. A moción corrixida que pero, presentan. a ver, vamos por A partes. transaccionada, correcto. Pero Pues leoa e punto. presente esa moción, porque a moción de Antón Araúxo non está presentada legalmente. Aportou aquí, pero quedou encima da mesa. Entonces temos esta, pero digamos que non é a que esa é a que nos acaba de dar agora, pero non é a que presentou. Sobre la mesa quedó, se retiró el otro día. Se retiró para tener una consensuada, ¿no? Teóricamente iba a ser un texto consensuado. Que este que acaban de presentar ahora. Bueno, consensuado non foi. Que ese acaba de presentar agora. Claro, a que vostede meteu por registro non é esa. Non Claro. que trae a emendada. No, claro. Es que hai dúas. Claro, Entonces habrá que sometela, si esa que que non presenta. é emendada. Entón, o que hai que facer é, primeiro, entendo, votar a emenda de Antón Araúxo e logo aprobar o texto emendado. Non é igual, é unha transacción. Por exemplo, Non entendo nada. eu entendí Presentamos esta. No. Xa me perdo, eu entendín que o que Xosé Antón presentou aquí aquel día, que non se chegou a discutir porque Ximena retirou a moción, era un documento para o debate, non era un documento, era un guión para o debate que iba a dar lugar ou podería dar lugar a ser aceptado como emenda ou non durante o propio debate da moción. Ben, como eso non se deu, e dado que, evidentemente, eso se lle entregou a todos os grupos e ora o grupo que propón a emenda aceptounas e presenta un texto refundido, a miña pregunta é agora, se sería máis fácil
que o mellor cabe retira a moción, en realidad a moción que está na orden do día, a inicial, e sometemos a votación, inda que xa por ausencia, esa nova, e punto, digo, eu non sei, se é posible facelo así, ¿no? Si a presenta como... Si están de acordo, agora claro, esa, evidentemente. sometémola a Porque senón é un lío aquí, vamos a estar... esa moción. Vamos a ver, eu me poño ao criterio dos servicios jurídicos deste Concello, pero creo que estamos nun pleno extraordinario, e nun pleno extraordinario non se poden introducir, hai que modificar a orde do día. non se poden introducir nada máis que non se poden tratar e acordar nada máis que os asuntos que se traen na orden do día, e serán nulos de pleno dereito calquer acordo que se toma fora da orden do día, dado que na documentación do pleno estaba a nosa moción e como documento a emenda feita por Manifesto Miñor e consta na documentación do pleno, agora eu eso que lles dou é para facilitarles o traballo. Eu podía volver a ler a moción, que o representante de Manifesto Miñor emendara esa moción, logo propoñer unha transacción e chegar a un acordo e votar esa transacción dentro da orden do día do pleno extraordinario, que era o que pretendíamos facer, correcto? Hasta aí estamos de acordo. Si ese é o procedimento que vamos a facer, hacemos eso que lle acabo de dar, non é para facilitarlle aos grupos e o goberno para que lean cal é a proposta de transacción, porque moitas veces estás intentando transaccionar, dígame exactamente cal é o acordo que se va a acordar. Bueno, pois é eso, pero olvídese, eu propoño, olvídese dese papel que eu lles acabo de dar, eu leo a moción tal cual está, que se fagan as emendas por parte do Manifesto Miñor e que se transaccione, porque votar unha ausencia eu creo que non procede. Ausencia non procede. Podría ser modificar a orde do día incorporando tal, votando a ausencia da modificación da orde do día, votando o cambio da orde do día, eso sí. Pero bueno, entendo que máis sincero como dixe o señor del Río. Bueno, pues veña, entonces pero, bueno, pode darse por lida porque xa se leu no pleno anterior, hai que leer. entonces dámola por leída, dámola por presentada, digamos, o que íbamos a facer ao principio, que lea a rexeitada. Si vale así, eu, vamos, eu aquí o que diga o secretario. Non sei se a Manifesto Miñor te parece ben o procedimento, transaccionamos sobre isto. Eu digo porque, vamos, eu non sabía que habían consensuado e que habían falado xa para... A ver, unha aclaración, de consensuado non hai nada, eles traen unha proposta para transaccionar. Vale. Bueno, pues lea entonces a moción transaccionada para sometela a debate e a votación. Na moción presentada por Gondomar Concello Aberto fala de democratizar o funcionamento do Consello Forestal Galego. A proposta que fixo no seu día Manifesto Miñor foi poñer unha serie de entidades, correcto? A nós nos gustaría transaccionar esa emenda no sentido de que no momento en que nomeas a alguén pode pasar que quede alguén fora. No momento en que faz un relatorio pode quedar alguén fora. Entón a proposta de transacción é democratizar o funcionamento do Consello Forestal Galego, incluindo a sectores que non están representados ou teñen unha escasa representación. Vale. A segunda, que era o apartado primeiro número 3, para nós consideramos que a proposta de Manifesto Miñor é unha proposta de orixe temporal que non o substantivo. É dicir, parecenos correcto que o Pladiga se aprobe no mes de decembro do ano anterior para que así se poda levar de forma eficaz as medidas de pretensión
dos lumes forestais, pero tamén nos gustará, transaccionamos estos para que tamén o sustantivo que se centre na prevención no canto da extinción, garantindo a protección dos núcleos poboacionais, parques naturais e reservas da biosfera, quede. Por lo tanto, este punto quedaría modificar co consenso dos grupos políticos, sindicatos, patronal, organizacións sociais e propietarios forestais o Pladiga, centrando o mesmo na prevención no canto da extinción no período de alto risco e garantindo a protección dos núcleos poboacionais, parques naturais e reservas da biosfera. O Pladiga aprobarase no mes de decembro do ano anterior deste xeito, a partir dos meses de xaneiro, podríase levar adiante de forma eficaz as medidas de prevención dos lumes forestais. Aceptamos a transacción. En canto ao número 5, gustaríanos incorporar a liña das Udas que Manifesto Miñor solicitou na súa emenda para que as comunidades de montes fagan os seus plans de ordenación, pero tamén nos gustaría conservar unha parte sustantiva como é a ordenación dos cultivos agrarios, a moderación productiva e evitar o aumento de superficie ocupada por especies de medra rápida como o eucalipto. Con lo cual, quedaría este punto primeiro, apartado quinto, a Consellería de Medio Rural saque unha liña das Udas para as realizacións dos plans de ordenación para que as comunidades de montes que padeceran un lume poderan achegar ao 100% destas axudas. Estes plans deberán contemplar a ordenación dos cultivos agrarios e forestais e a mobilización productiva das terras, evitando o aumento da superficie ocupada por especies de medra rápida. En canto ao apartado segundo, que onde Manifesto Mellor o que quería era elaborar unha lei de montes galega, correcto? A nós parécenos que xa hai unha lei de montes galega, en todo caso habería que reformar a lei existente cunha serie de características, pero tamén nos gustaría manter a nosa no sentido de derogar a lei estatal de montes que fai, entre outras cousas, a posibilidade de que se construya a menos de 50 metros dos núcleos de poboación das casas. Por lo tanto, neste caso quedaría o apartado segundo, instar o Goberno do Estado a derogar a Lei de Montes Estatal, a 43/2003 de 21 de novembro, modificada o 21 de xullo de 2015, e respetar o carácter singular dos montes e mancomúns de Galiza. Reformar a Lei de Montes Galega, participada por todos os sectores relacionados co monte e co medio rural, e que tivese como principais obxectivos acadar un monte veciñal multifuncional e sustentable. Aí, se non importa, me gustaría engadir, porque é de moita importancia para a propiedade comunal, que se recoñeza a titularidade veciñal como unha máis das propiedades, como unha máis como as propiedades públicas e privadas. Ben, está recollido respetar o carácter singular dos montes e mancomún de Galiza, refírese precisamente á propiedade xermánica da propiedade, a propiedade xermánica que existe en este momento no noso país. A maiores da privada e da pública, os nosos montes teñen un carácter singular. E cal é ese carácter singular? O dereito xermánico. Os montes non son de ninguén, non son privados de ninguén, ni son públicos, son de todos os veciños e veciñas que teñen casa aberta con lume nas parroquias, nas comunidades. Por tanto, ese é o carácter singular, non hai outro. Sin embargo, non está recoñecido no noso Estatuto de Autonomía ese carácter singular. Vale. Por eso non estaría de máis recordar a Xunta de Galicia. Pois, se quere cambiar eso, nós non vamos a facer outra forma de redactar, porque ese é o carácter singular do monte galego, porque comunidades de montes hai noutros territorios, pero o carácter da propiedade xermánica é o carácter singular dos montes e mancomúns deste país. Pero respetar o carácter singular dos montes e mancomún como é
A propiedade xermánica? A titularidade veciñal común, ademais, das propiedades como a pública e a privada. Ao par da pública e a privada. A titularidade veciñal común a máis a par da pública e a privada. O recoñecemento da titularidade. Leo para que conste en acta. Sí. Instar ao Goberno de Estado a derrogar a Lei de Montes 43/2003 de 21 de novembro, modificado a 21 de xullo de 2015, e respetar o carácter singular dos montes e man común de Galiza, o recoñecemento da titularidade veciñal común a máis a par da pública e privada. Moi ben. Reformar a Lei de Montes galega, participada por todos os sectores relacionados co monte e co medio rural, e que tivese como principios obxectivos acadar un monte veciñal multifuncional e sustentable. Ben, creo que esas eran as súas emendas. A maiores nos gustaría manter que están, queremos nos recollidas na nosa moción, pero dende logo gustaríanos manter o punto número 3º que vostedes desaparece, que é dotar, de ser o caso, o Concello dun observatorio medioambiental onde se propoña unha política agroforestal sustentable e económicamente rendible para a sociedade. Bueno, non temos maior inconveniente por eso. Ben. No, que quería facer un apuntamento, que me alegro de que modificasen a moción, porque justamente para a semana que ven se vai empezar a falar do novo Plan Forestal de Galicia, e en conto que pensábamos todos, despois de que pasou que se iba a reducir a plantación de eucaliptos, parece que ainda se vai aumentar máis a plantación desta especie, coa moción antigua sería por a raposa a cuidar das galiñas. Bueno, nos aceptamos as transaccións. Remato. Me temo, señor Araúxo, que non entendeu a moción da vez anterior e non debía de ser tan incalificable e tan falsa do país cando vostede recolle pois moitos puntos desta moción. Moitos puntos desta moción. Polo tanto, non debía de ser tan mala cando de 11 puntos se transaccionan 4. Moitas grazas. Si nadie pide a palabra, sometemos a votación esta moción. Votos en contra da moción. Abstencións. Non me extraña. Votos a prol. Bueno, damos por finalizada a sesión plenaria. Moitas grazas.